xente mande pasalo detido. Asesino. Silencio. Señor, dende Nombela, Toledo, trama un asesino confeso. Identificárono alí uns galegos que estaban a traballar na xeitura. Entre os papéis que forman o sumario, hai unha orde de prisión acordada en Ponferrada, onde pende xuizo por lle dar morte a un garda que o capturara polas débedas contraídas cun comerciante local, que ascendían a uns 600 reais. Figura tamén, entre os efectos que o detido levaba no momento do arresto, un pasaporte que corresponde a outra persoa. Está a nome dun tal Antonio Gómez, veciño de Nogueira de Montederramo. Apareceron tamén un romance de cegos e outros documentos. Saliente, señor secretario, os datos correctos do detido e conste a data en acta. Perante min, a súa señoría, don Quintín Mosquera, xuíz de Allariz, 28 de agosto de 1852. Señor, coa venia. Nome completo. Manuel Blanco Romasanta. Pois, na súa partida de nacemento, di Manuela. Debe ser un erro. Apodo? Tendeiro. Na zona coñeceselle como do unto. Din moitas cousas de min. Lugar de nacemento. Nacín en Regueiro, parroquia de Santa María de Esgos, o 18 de novembro de 1809. Domicilio. En Rebordechao. Nin tamén que viviu cun tío cura agochado aló polo 1846. Oficio. Se lle dixen, tendeiro, teño unha tienda. Vendo e merco aquí, yala. Escoitei tamén que vende xabón en Portugal. E din as malas linguas que sabe coser e que pasa moito tempo nas cociñas. Silencio, silencio, e descúbranse. Tamén son labrador, señor. Estado civil. Son viúvo. Viúvo é bon cristián. Nunca perdo un oficio. A coitada da miña muller morreu o pouco de nos casar aos 3 anos, no ano 34. E non me deixou fillos. Señor, a primeira testemunha é a de Martín Prado. É un dos galegos que estaba a traballar na xeitura en Nombela. Foi un dos que identificaron o reo. Que se achegue. Xurades dicir a verdade? Sí, señor, xuro. Vistes este home en Nombela? Así é, señor. Eu coñecía a Blanco de sempre, da nosa aldea. Sabía onde iba e onde dicir que vendía unto en Portugal, onde se paga moi ben. Vino eu mesmo vender unha vaca, pois non podía ser súa. Non tiña gando coñecido. Senón dunha tal Antonia Rúa, é moi por debaixo do seu precio. Dios mediante que se tivese cartos, a bofeca mercaba. Porén, como podedes ver, tiven que marchar a Castela en busca de millores xornais. E ali estaba, Roma Santa, que se facía pasar por un tal Antonio. Por iso, fun onde o alcalde de Nombela dando a razón da súa verdadeira identidade. É a zona que últimamente alá por a nosa terra ia se tecendo a desaparicións de varias persoas por un lugar. É o medo que ia acollendo a xente. Ademais, sorprendeu-me moito
ver como negaban tu xuizo a súa verdadeira identidade. É dicir que nin era quincalleiro, nin tendeiro, senón tacholeiro. Está ben. Vexamos o que pasou en Ponferrada. Que pase Gumersinda Jalón. Gumersinda, que tendes que declarar? Señor, meu marido morreu fai 8 anos. Era garda. Saiu por orde do alcalde na busca do tal Manuel Blanco Tendeiro para embargarlle a tenda ambulante coa que viaxaba polo Bierzo e así pagarlle ao comerciante Miguel Sardo 600 reais que si callos debía por unha débeda non pagada. Saiu da casa ca súa capa, ca súa chamarra de pel e a cadela de las que sempre o acompañaba. Unhos veciños do lugar viron o tal tendeiro alá por donde fora o meu Vicente, preto, moi preto do lugar no que apareceu o seu corpo. Señor, son pobre e viúva. Súa señoría, teño un exhorto de Ponferrada onde se recolle a testemunha de María García, prestada na propia Ponferrada no ano 1844. Procedo a súa lectura. O meu nome é María García e son taberneira en Brañuelas. A noite anterior a que aparecese o corpo do garda de Ponferrada, galego pola súa fala, baixo de estatura e co cabelo crecho, beato nas súas formas, veu a miña fonda pedindo de xantar. Servinlle viño, pan e pementos, e presteille unha tixola para que me devolvese limpa. Uns clientes viron a unha persoa vestida igual, moi preto de onde o día seguinte aparecera o corpo do garda, acompañado dunha cadela de las, acoitelado e sen vida. Señoría, non son o único galego que vende panos polo Bierzo. En nada lle debía o tal Sardo. Se os meus irmãos se fixeran cargo daquiles 600 reais que me reclamaban por uns panos que lle mercaran. Había outro galego por ali, un tal Vilarello. Permaneced en silencio. Xa teredes ocasión de falar cando se vos pregunte. Que se achegue Bárbara García Blanco. Sodes Bárbara García? Son, señor. Natural de Castro de Laza e veciña de Soutelo Verde. Sodes irmá de Manuela e Benita García? Era o señor. Ata que as fixo desaparecer Manuel Blanco. E a pouco. A pouco fai o mesmo comigo. Enganounos a todos. Cando coñeceu a vosa familia? Un mal día, alá polo 43, a miña irmá Manuela topouse cun tendeiro de Rebordechao. Manuela estivera casada en 2 ocasións, pero divorciouse. Divorció? Divorciouse?
abandonaron a señor coa súa filla Petra que contaba 13 anos. Os dous maridos se chamaban Pascual. E os dous a abandonaron, se preferides esa palabra. Foi entón cando conoceu a Roma Santa. Si en lugar de en Rebordechao quedara en Castro, non pasaría nada. Que relación tivo con este home? Acolleuna na súa casa, señor. Levouna con él por mercados, camiños e vilas que percorrían coa súa tenda ambulante. Ofreceunos a todos vos traballos en Santander. Era bo conversador e rezaba todas as noites. Claro, foi así como convenceu a miña irmá para mandar a súa filla a traballar á casa dun cura, a Santander. A todos nos pareceu unha boa idea que a rapaza con 15 anos pues, arranxaba a súa vidiña. E unha sorte, claro, para a rapaza. Non recibimos máis novas dela. Corría daquela xa o outono do 46. E a súa irmá pareceulle ben? Tanto, que ao pouco tempo decidiu seguir os pasos da súa filla. 20 días tardou en volver sin ningunha delas. Ningún de nós duvidamos que estaban na casa daquel cura en Santander a traballar. Nunha ocasión trouxonos unha carta. Ben querida Bárbara, Petra e eu estamos ben en Santander. É boa terra e bo o cura que nos atende. Manoliño atopou outras casas para traballar. E era así? Así o cremos, ou o quixemos crer. Nós non volvemos ter novas delas, e miña irmá non lle sabía escribir. Levas catro, Roma Santa, levas catro! Silencio! Silencio! Foi así como convenceu a miña irmá pequena, a Benita, que contaba daquelas 34 anos e tiña un fillo dun pai do que non nos quixo decir o nome. Abandonada como a nosa irmá maior, acollémola na nosa casa porque non tiña de que vivir. Manuel veu un día ofrecendo labor na casa doutro cura a media legua de onde estaba Manuela. Remataba o inverno do 47. Aquel 12 de marzo saímos de Castro a miña irmá Benita e máis eu co meu sobrinho Paquiño, que contaba 10 anos. Saímos ao encontro de Manuel nas arrúas, na albergaría, para ir camiño de Santander. Cando levábamos pouco camiño, a miña irmá díxome que dera a volta, que volvera para a casa, que non había problema. E así o fixo. Cando Manuel regresou, pasaran xa varios días e de vez en cando ía e volvía con cartas e novas das miñas irmás e dos sobrinhos, claro. Gardo esta outra carta, señor. Ben querida Bárbara, o mesmo que Manuela e Petra, o meu Francisco e eu estamos moi ben nestas terras de Santander.
A min tocoume a lotaría. Cos cartos comprei unha casa con horta. Francisco empezou a estudar para abogado. E non sospeitastes nada? Nada, señor. Pasou algún tempo ata que algúns veciños dixeran que viran a Manuel vendendo as roupas da Benita. Silencio. Silencio. E por que sabedes que as roupas eran da Benita? Porque algúns coñecidos xeron que viran unha colcha e un pano bordado por ela. Se mal non recordo, era o pano que levaba posto cando a despedín camiño da súa fortuna. Da súa mala fortuna. Ser Roma Santa, levar seis. Levar seis. Silencio. Dicides tamén que Manuel Blanco levou a vosa irmá Xosefa. E o seu fillo Xosé, que contaba 20 anos e tiña moita presa por traballar, señor. E que lle sucedeu a eles? Corría o outono de 1850. Aquel 12 de outubro saíron camiño de Santander Manuel e máis o meu sobrinho Xosé. E Xosé non lle levaba máis roupa cá que vestía. Por que lembrades esa data? A data desta outra carta, señor. Outra 12 de outubro de 1850. Ben querida nai, imos camiño de Santander e todo parece ir ben. Ficarei ali a traballar co desexo de que veñas pronto comigo. Xosefa apresurouse a seguir os pasos do seu fillo. E vendeu todo, mal vendeu todo o que tiña. O que non conseguiu vender, mal vendeu yo a Manuel. Coa excusa de sair para Santander o máis axiña posible. Aínda que o inverno non parecía favorable, aquel 2 de xaneiro, saíron para Santander. Xosefa marchou de viaxe acompañada pola nosa irmá máis nova, María. Pero ao pouco camiño mandouna de volta para casa. María trouxo boas novas. Non lles faltan cartos, dicía, claro. Oito, Roma Santa, oito! Oito! Silencio. Silencio. E así mandamos o meu sobrinho político, Manuel Fernández, que para que fora a conseguir algo de cartos para a familia e máis traer de volta a Xosé, que segundo Roma Santa traballaba na casa dunha señora que se chamaba Concepción Villar, no pobo de Ánimas del Purgatorio del Confiñal, mal nacido. Pero nós xa tiñamos medo de que todo aquilo fora un conto. Algúns veciños dixeron que andaba vendendo unto en Portugal. E que ese unto... E que ese unto era lle dos que matara.
Silencio. Tamén uns veciños viron que vendía as roupas que levaba a miña irmá Xosefa en sacos, camiño de Santander. Silencio. A ama da pousada de Monte de Ramo mercou unha colcha e un pano bordado da miña irmá, que eu ben o vin. E Xosé Edreira mercou a capa do meu sobrinho. Xa daquela o algumaban o do unto alá por onde fora. E foi entón cando se agochou. Que se achegue Manuel Fernández. Son eu, señoría. Dicides que tentou matarnos. Así é. Por indicación dos meus tíos, eu salín con Manuel Blanco a finais de marzo do ano pasado, camiño de Santander. E sempre tentou desviar o camiño. Como xa lle tiñamos medo, eu sempre camiñei detrás dele. Silencio. E sempre temendo pola miña vida. Seguramente me houvese dado morte de non ser polas precaucións que eu tomei. Pero claro, cando se decatou de que non iba a acabar comigo, decidiu cancelar a viaxe. E iso é o que fixo medrar a sospeita de que matara as tías da miña muller e aos meus primos. Que se achegue Lino Fernández. Sodes cuñado de Antonia Rúa? Así é, señor. Xosefa Rúa Caneiro é miña muller. E a súa irmá Antonia coñeceu a Manuel Blanco no ano 1846, en Rebord de Chao. E que relación mantiña Antonia con Manuel Blanco? A miña cuñada tiña unha filla de solteiro cando Manuel a levou para a súa casa. Aínda que as malas linguas dicían que María Dolores e outra filla que tivo despois, a que chamou Peregrina, eran fillas de Blanco, eu xamais o crin. E equivocábame. Antonia e a miña Xosefa herdaran un ano antes dos meus sogros. Fai 2 anos, comprou a herdanza de Antonia, aínda que pouco ou nada pagou por ela. Teño precisamente o papel desa transacción, o documento. Di así: 22 de marzo de 1850. Eu, Antonia Rúa, vendo a Manuel Blanco a herdanza dos meus pais cun valor de 600 reais. Nós, as testemunhas desta venda, recoñecémola como certa, entregando a conta a Manuel Blanco a cantidade de 280 reais. Está a súa asinatura entrada as testemunhas? É esta. Pagounos nunha onza de ouro, aínda que houve que cambiála polos 14 reais que tiña en duros e miúdo. E 3 días despois, marchou coa súa filla Peregrina camiño de Ourense, onde Branco lle conseguira unha casa a súa nai na que traballar. Nos quedámonos con María Dolores na casa. E dende entón, nunca máis volvemos a ver delas. 10, Roma Santa, levas 10! Silencio! Ata que en xuño do ano pasado veu co pretexto de que se ia facer cargo de María Dolores. Eses días Manuel anunciou que se casaba coa miña cuñada. E un bo día veu e levouse María Dolores.
E dende entón nunca máis volvemos a ver dela. Señor Suiz, atópase na sala Domingo Alonso, que ten algo que dicir. Que se acheguen. Señor, o meu nome é Domingo Alonso. Señor, o meu nome é Domingo Alonso. Silencio. E sei das vosas diligencias, pois o caso vai de boca en boca por aí adiante. Coido que teño unha información que pode ser de interese para este suizo. De que se trata? Era, fai unhos meses apareceu este home alá pola miña aldea do Val de Conso. Non semellaba ter moita fortuna e por esas convencionme para ir con ela a traballar a Castela. Dicía ser cedaceiro e facíase chamar Antonio Gómez. Levaba un pasaporte con ese mismo nome que dicía que tiña que cambiar por un novo. Por esas convencionme na miña ignorancia para que o levase de diante do alcalde de Montederramo. Veño pedir perdón, Veño pedir perdón por se algo do que fixen estivo mal. Iso explica moitas cousas. Ide porque a información é útil. Gracias, señoría. Manuel Blanco Romasanta. Levabades un pasaporte falso. Así é, é certo. Feito por un amigo que nada sabía da miña vida e a que tamén lle pedín esas cartas, que me escribira esas cartas que vos entregaron. Que tendes que dicir do que soiu nesta sala? En verdade, eu nunca tuve na idea matar esa xente a que apreciaba. Non ata que en verdade morreron. Logo, sabedes que morreron? Así é. Claro que sei que morreron. O que lle quero decir é que non fun eu. Fui o meu corpo, non a miña mente que nos matou. Tende aí 13 anos e ata o día de San Pedro do ano que vai. Por causa de algunha maldición herdada dos meus parentes ou de algún familiar, levei unha vida errante, criminal. Cometín asesinatos e comín carne dos que matei. Algúna vez só. E outras en compañía de outros dous, un valenciano que lle chamaran Don Genaro, e outro que sei que era tamén de por as mesmas terras, o que pasa que era de outro sitio distinto e de lonxe. Que dicides? Non é posible. A primeira que matei fui a filla da Manuela, Petra. Xa non me lembro moi ben nin donde foi. Foi en canto a nai marcharan os días por aí ca tienda a vender xénero. Rapaz andaba sempre comigo dun lado para outro. Pobre. Do que si me lembro ben, foi donde matei a Manuela. A Manuela matei na Redondela. A Redondela queda ali entre Santa Cruz e Rebordechao. E matei na fixeno na unión dos meus dous compañeros, don Genaro e Antonio. Lembrome ben un lugar onde había moitos acibros. Está tolo. É imposible. En ese mismo monte matei máis tarde a súa irmá Benita e o seu fillo que acompañaba tamén coa axuda dos meus compañeros. Que arma empregastes? Non empregábamos ningunha. Por causa daquil fado era como se nos volveramos tolos. Primeiro espiámonos, remolcámonos polo chan así, tal como se fóramos bestas. Despois xa coa forma de lobos, coa razón completamente perdida,
ata acabamos e valéndonos das nosas uñas e dos nosos dentes, esgazábamos as nosas víctimas. Despois xa devorábamoslas como se dun festín se tratara, non deixábamos apenas nin os osos. Ao cabo dos dous días, normalmente volvíamos á forma humana. Algúna vez tardábamos ata 8 días. E don Genaro, ahora que me lembro, algúna vez tardou ata 15 días. Cando tal, vestiámonos. E é certo, eu aproveitei a roupa das víctimas que mataramos. Aproveitando que levaba a tienda por aí, pois, vendía, tal e como se dixo aquí. Pois, se é así, vamos a de onde matastes as irmás García Blanco e os seus fillos. Penso que foi por esta ladeira por onde enterrei os osos. O que pasa que as árbores mudaron. Aquí hai unha cabeira. Non, deixademe ver. Si, sí, é un cráneo. Semella bastante antigo. Non, non está claro que sexa recente. Doutor, aquí hai outro oso. É un fémur. Corresponde a unha muller de uns 30 anos, tal vez máis. E semella que andou a merced dos aluvións por a súa cor. Aquí a pequena Maruxa, da me lembro ben, choraba e suplicábame por Dios que non a matara. Xe un preso daquela maldición que non podía parar. Animal, fillo de puta. Si agora me volvera lobo. Atrévete. Señor xuez, usted ben sabe que se me volvera lobo non había bala que me traspasara. E como foi que ninguén viu nada disto? A Benita saíra de Castro de Laza, ela e máis o seu fillo, acompañados doutra irmá que lle chamaban Bárbara, e que despois se deu volta. E o fillo da Xosefa, lembro que saíramos moi de mañanciña e non nos veu ninguén. A Xosefa tamén saíra acompañada dunha outra irmá e saíramos de noite. Pero eu esa irmá, cando tal, pedinlle que se dera a volta, que xa avisaría. Porque é certo, cando saíamos de viaxe, non tiña idea ningunha de matar a ninguén, que era por causa do meu fado, non da miña vontade. E é certo, cando algún dos seus parentes me preguntaba, eu dicíalle que estaba moi ben, que estaba moi ben colocada só na provincia de Santander. E estando preso da maldición, non lle dixestes a ninguén? Non. Nunca lle dixen a ninguén. E ademais preocupeime de que ninguén o soubera. A cousa foi que empezou así como que tiña como unhas ganas de matar, unha cousa estrana para mí. E foi un día que estaba no Valdeconso que me atopei con lobos. E volvíme lobo eu tamén. E foi ali onde atopei a don Xenaro e o tal Antonio, que me contaron que tiñan a mesma desgracia que a min desde xa había tempo. Eu tiña, xa había uns 6 meses con esa gana de matar, e a verdade é que houbera matado primeiro que se me presentara. Dicides que a maldición desapareceu o día de San Pedro.
Entón, por que dicides que a maldición desapareceu xusto dese día? Pois, foi a sensación de perder a gana de matar. Quiteuseme aquela gana e comecei a ter como un arrepío, como a medo. Ata aquel momento, a min sempre me dixera don Xenaro que o fado me protexería, que nada me pasaría nunca. Que, por certo, don Xenaro, deste febreiro non o vexo. É verdade que iades a Portugal? Sí, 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 con frecuencia. Iba con frecuencia a Chaves, ali mercaba uns panos moi vistosos que tiña moi boa aguenta despois. E a quen máis matastes? Matei tamén, máis tarde, a Antonia Rúa e as súas fillas Peregrina e María. E foi un día que saíramos de viaxe, apareceron de súpeto os meus dous compañeiros e atacámolas de forma tan salvaxe que... Primeiro fixémolo coa madre e despois xa coa filla. Como sería a cousa que daquela vez? Esgazámolas de tal forma que nin pudemos aproveitar a roupa. Despois xa, cando tal, chorábamos ao recuperar a forma humana e con ela a razón. En particular don Xenaro, que era máis sentido para isto. E tamén lle podo contar, ahora que me lembro, de outros que vos non sabedes. Haberán uns 3 ou 4 anos. Lembro perfectamente matar a unha moza no cima do pobo de Chaguazoso en canto paseaban os marraos. É certo. Sí, é certo. Agora, lembrando o caso, acordeime de que cando se fixo a pesquisa foron varios os veciños que afirmaron teren visto lobos devorando unha moza. E tamén lle podo decir de outros máis. Dunha vez, atacamos e matamos a outra moza que viña camiño de Viana, alá entre Fradelo e Arde Xarxes. E tamén, ahora que me lembro, a un mozo que cuidaba do gando entre Prado Albar e Chaguazoso. E a pobreta de outra ancia que matamos onde ao pobo de Fornelos. Está tolo. Señor médico, é certo. Encargo que os médicos de Allariz recoñezan a modo procesado e declaren acerca do estado do seu potencial intelectual, adiantando o seu xuízo sobre se en algún tempo se fai verosímil que sufrise algunha desorde o seu entendemento. Silencio, por favor. De conta, señor secretario. Sentenza ditada por Quintín Mosquera, xuíz de Allariz, o 6 de abril de 1853, cun fallo que di así. Fallo que declarando a Manuel Blanco Roma Santa, alias Tendero, reo de los 9 homicidios que forman el primer cargo, con las circunstancias de haber sido ejecutada las muertes con alevosía y premeditación reconocida, y como tal, comprendido en el artículo 333 del Código Penal, con las agravantes de haber sido ejecutada las muertes en despoblado, y haber intervenido a uso de confianza, comprendidas en los números 9 y 15, artículo 10 de dicho código, le debía de condenar, y condeno, a la pena de muerte en garrote con imposición de costas y gastos del suyo, absolviéndole de la instancia respecto de los demás cargos que se le hicieron. Entréguense a los herederos de las fallecidas las ropas que se hayan depositadas en la escribanía, reservando a los compradores su derecho a salvo para que de él puedan usar cómo y contra quién vieran convenirles. Es muy voluminoso este expediente. Así es, consta una prolija instrucción
xa desortos a cantos partidos judiciais aí nas provincias de Ourense e Santander, e aínda máis en Portugal, que indagan na vida de diversas persoas, todos con resultados negativos. Hai tamén declaracións de moitas persoas que coñecían dos feitos e que din ter mercado xéneros dos defuntos a tal Manuel Blanco. E hai tamén un informe asinado por 6 médicos de Allariz. E que di ese informe? Temos na sala un dos médicos correlador. Que fale o doutor Lobo. Señorías, pídesenos saber se o procesado é un imbécil lelo, un tolo rematado, maníaco parcial ou criminal sereno. E a eles contestamos que estes tipos resucitados dos contos de fadas non merecen seria ocupación. Por máis dun mes estudamos o acusado e vímolo cos nosos coñecementos científicos, filosóficos e outras confidencias do acusado que non nos son lícito relatar. A mirada do acusado é a veces doce, outras tímida, xa feroz e altiva, e forzadamente serena. Temperamento bilioso e saúde florecente. E nada difire do común dos homes. No seu discurso notase consecuencia, precisión, bo xuízo e confianza. A súa postura é humilde con hipocrisía marcada. As facultades cognoscitivas e afectivas non se resenten de vicios innatos. Repite diversas veces en contradecirse a súa vida, sen perder un detalle insignificante. Pretende que en ocasión se converte en lobo, pero conserva de todos os feitos memoria circunstanciada da inminencia da morte das súas víctimas e dos votos que facían pola súa vida. Pretende, en suma, facerse pasar por un ser fatal e misterioso, por un xenio do mal, lanzado por Deus nun mundo que non é o seu centro. Estudadas as proporcións do seu cráneo, atópanse os seguintes predominios. Sagacidade comparativa, educabilidade, penetración metafísica, habilidade mecánica, tendencia a adquirir ou ter. Un exame prolixo revela órganos sans, equilibrio de humores. Nada que explique nin os seus pensamentos, nin as fontes dos seus impulsos nestes actos. Coñece que obra contra a razón, logo razoa. Así pois, Manuel Blanco nin é idiota, nin tolo maníaco, nin imbécil. É posible que se fora máis estúpido, non sería tan malo. Manuel Blanco, señorías, non perdeu a razón, senón a bondade. A súa confesión foi efecto da sorpresa. Crendo todo descoberto, a súa exculpación un subterfuxio gastado e impertinente. Os actos de piedade, unha fazaña sacrílega. O seu fado impulsivo, unha blasfemia. E a súa metamorfose, un sarcasmo. Señor fiscal, excelentísimo señor don Luciano de la Bastida, ten a palabra. Coa veña da sala. Non veño senón a pedir a confirmación da sentenza do xulgado de Allariz. E dar por calada calquera interpretación que supoña que o procesado non matou as súas vítimas. Pois pese a tentación de camiñar pola vía de medio e interpretar que Manuel Blanco non as matou, senón que secuestrou meramente as fixo desaparecer, o certo é, que datos hai bastantes, que deu morte a cantas persoas da conta sentenza, e que a defensa pretende deixar sin efecto. Moitas probas chegaron a nós para darnos a certeza moral que foi Manuel Blanco quen deu morte a cantas persoas o rodeaban. E non nos fixamos soamente na desgarradora confesión do procesado, chea de detalles escabrosos. Demos conta de todos estes elementos. Para empezar, basta ver que todas as persoas que rodeaban a Manuel Blanco eran pobres. E que de todas sacou o pouco que tiñan. Todas tiñan débedas con él ou eran testemunhas incómodas das súas fazañas. As mulleres divorciadas, e xunto a elas os seus fillos.
A todos sacou os poucos bens que tiñan, coa falsa promesa de pagar por eles. Todos foron libremente con él, partindo a mellores destinos. Destinos os que nunca chegaron. E de todos, foi Roma Santa a última persoa que os viu con vida. De todos deu explicacións á familia dunha falsa realidade, dunha prosperidade que en realidade non existía, inventando cartas que non escribiron, porque se acarecían de vida. De todos aproveitou, vendendo as súas poucas pertenzas a quen por eles pagaban, moito menos do que en realidade valían. E así é que o propio procesado deu conta de onde estaban os osos, recoñecidos polos médicos de Allariz como daquelas mulleres as que dera morte. E fuxiu aló onde ninguén o recoñecería, en dúas ocasións. A primeira para evitar unha condena en Ponferrada. E desta, cando con nome falso e pasaporte enganoso, foi detido finalmente en Nombela. A última prova é a propia explicación dos médicos. Ningunha tolería asiste a Roma Santa. Sinxelamente, é malo. Así entón, non nos queda outra que pedir a confirmación da sentenza. Moitas gracias. Gracias, señor. Señoría, ten un telegrama da súa majestade a reiña Isabel II. Telegrama da súa majestade a raíña Isabel II. Ministerio de Gracia e Justicia. Ilustrísimo señor. Por el Ministerio de Estado se comunica a este de mi cargo, con fecha 19 de la actual, la real orden siguiente. El cónsul de España en Argel dice al señor ministro de Estado, con fecha 10 de la actual, lo que sigue. Accediendo a los deseos que verbalmente y por escrito me ha expresado el profesor Mr. Phillips, tengo la honra de poner adjunta, por si vuestra excelencia juzga oportuno, trasladarla al señor ministro de Gracia y Justicia, una carta del referido profesor, cuyo pensamiento procede de haber leído en los diarios de Madrid el relato de la causa formada por el juzgado de Allariz contra Manuel Blanco, condenado a la última pena por varios crímenes y delitos. Mr. Phillips, que con la manifestación de la ciencia que profesa ha adquirido ya un cierto renombre en varias capitales de Europa que ha visitado, hallándose de paso en esta ciudad, ha abierto un curso de lecciones para el estudio del nuevo principio o agente que él intitula electrobiología, que han sido seguidas de experimentos prácticos para evidenciar los efectos sorprendentes que produce. Presente a una de las reuniones más escogidas que han tenido lugar en el teatro, he podido ver por mí mismo, y me complace certificar, los resultados consignados en la relación hecha por el Diario de Argel número 1269 del 26 de junio, del cual es adjunto un ejemplar, pudiendo vuestra excelencia observar en ella que entre los varios efectos producidos sobresale el de la transformación de un individuo en lobo furioso, es decir, presentando los apetitos y las inclinaciones de esta fiera. No reconociendo por consiguiente nada de exagerado en la carta que Mr. Phillips dirige al señor ministro de Gracia y Justicia, no he visto inconveniente en admitirla para darlo curso, a cuyo fin me cabe el honor de acompañarla a vuestra excelencia para los fines convenientes, junta con el otro número del diario de Argel que contienen en su cinto la traducción del relato de la causa contra Blanco que insertan los periódicos de Madrid. Para rendir homenaje a la verdad y en apoyo de cuanto he dicho, tengo el honor de remitirle igualmente adjunto un certificado firmado por algunas personas notables de esta ciudad, que atestiguan ser cierto cuanto va referido a la expresada carta del profesor Mr. Phillips.
de real orden, comunicada por el señor ministro de Estado, lo traslada a vuestra excelencia para su conocimiento, acompañándole la referida carta de Mr. Phillips y demás anejo que se citan en el despacho del cónsul de España. Enterada su majestad la reina, que Dios guarde, de la preinserta comunicación y de los documentos a que hace referencia, y deseosa de que un fenómeno de esta naturaleza se estudie con el detenimiento que requiere, ya para mejor ilustración de la justicia, ya también por lo que puede importar a una ciencia que tanto puede influir en la suerte de la especie humana, se ha servido mandar, se remitan a vuestra señoría, la carta de Mr. Phillips y demás documentos que acompaña el cónsul de Argel, para que en la causa de su razón obre los efectos de justicia, previniendo al mismo tiempo a la sala que de ella conoce, que en caso que recaiga sentencia que cause ejecutoria de pena capital, suspenda la ejecución e informe manifestando el resultado que produzcan las investigaciones científicas a que pueden dar lugar los citados documentos. Lo que digo a vuestra ilustrísima Real Orden para su conocimiento y efectos consiguientes, advirtiéndole que no acompaño hoy los documentos que se citan porque se está sacando copia de ellos para otros usos que ha dispuesto su majestad, dilatando por este motivo la remisión que verificaré a manos de vuestra ilustrísima en uno de los más próximos correos. Dios guarde a vuestra ilustrísima muchos años. San Ildefonso, 24 de julio de 1853. Gobantes, señor regente de la Audiencia de La Coruña. Gracias. Señor fiscal. Señor, sin dúbida que altera a alma e o ánimo escoitar a proposta do doutor Phillips. Sin intención de menosprezar a oferta, non cabe senón dubidar do coñecemento que ten cara a ciencia da medicina que existe neste país. Sen dúbida, a electrobiología non é posible neste caso, cando o propio doutor non sabe ou descoñece que o mesmo condenado condena un conxunto de actos premeditados que o propio doutor non poderá resolver de outro xeito. Gracias, señor. Por la defensa, señor Rúa Figueroa, ten a palabra. Coa venia da sala. A nova desta causa repítese con mil ecos. A opinión pública xa está formada. O tribunal escoitou con profunda atención a voz elocuente do Ministerio Público. A súa señoría describe atentados de horror, esceas de sangue e matanzas castarrez escoitadas. Desgraciados todos, se foran certas. Dende esta desvantaxosa posición, veño a pedir a solución, no convencemento absoluto da xustiza, nun discurso sinceiro que non dirixo o corazón, senón a cabeza. A causa, a razón e a lei bástanme para esta sagrada misión. Dúas razóns nos levan a pedir esta solución. A primeira, a vaga confesión de Manuel Blanco na crenza de actuar preso dunha maldición foi atendida tan só nunha parte, e non na metade que parece apoiar esta versión. Pode apoiarse a crenza no que di e á vez non crer naquelo que o propio acusado asegura ser certo? O Tribunal de Allariz condenou a morte a Manuel Blanco, dando a razón o seu recoñecemento dos feitos. Mais, non a súa crenza de actuar en forma de lobo. Non é que crea actuar como un lobo, pero certo é que a razón nos obriga a crelo todo ou non crer nada. E todos incorriron ata agora nos mesmos erros. Así pois, é que a confesión por sí soa non basta
para alcanzar unha condena. E tan só temos uns elementos que por si sós nada proban. Un oso que pode ser ou non das difuntas, que caeu impulsado por aluvións, como digo os médicos de Allariz, outro lugar onde fora atopado. E a posesión lexítima das pertenzas que foi vendendo, a nada nos conducen por separado. Ainda máis, a súa fuxida a Toledo, impulsada por as ilexítimas voces que se alzaban contra él, non proba máis que tentou fuxir daquel lugar donde empezaba a ser perseguido. Ni siquiera sabemos que foi das persoas desaparecidas. Descoñecemos se están mortas ou puderon ir a Santander ou a outras rexións. E tampouco Manuel Blanco vendía unto en Portugal. Como suxerían aqueles ecos? A segunda razón, tolería que asiste ao meu patrocinado en xustiza de pobres. Pero que ciencia é esta que tras complexas análises conclúe que Manuel Blanco é sinxelamente malo? Non basta, non, presentar doutrinas, aducir máximas, establecer feitos duvidosos, propoñer datos incertos para chegarlle a reputar o recoñecido un monstro de maldade. Os facultativos non están chamados a iso. O suplir ao fiscal da súa majestade invadiron con reprensible furor o sagrado recinto da xustiza. En definitiva, nada máis aló dunha confesión increíble para o que inculpa podría dar lugar a unha sentencia condenatoria. Por lo tanto, señorías, non me queda máis que pedir a solución. E se así non fora, non procede máis que a piedade. Non só do tribunal, senón da súa majestade, para permitir os estudios necesarios que nos leven a comprender a Manuel Blanco. Queda o xuicio visto para sentenciar.